E aproveitamos así estes primeiros minutiños, pois vamos dando a benvida. As gracias por acompañarnos en este 2023, que sigue o ciclo e ademais, bueno, pois hoxe empezamos con un mellor pé imposible. Pero eso, aproveito para recordarvos que este espacio é voso, das colexadas e dos colexados do COPGA, que podedes presentar aquilo que consideredes interesante para compartir coa profesión, pois desde casos clínicos, programas, publicacións, investigacións, é dicir, un pouco aquilo que vos parece interesante para a propia profesión. A intención é darlle pois, un maior impulso e empuxar o voso traballo e amplificar todo eso que fai, porque constanos que temos unha colexación moi activa e con moita iniciativa. Hoxe imos falar dunha acción de comunicación, dunha colexada nosa de Vitoria Canosa Raña, que nos está acompañando, e é unha acción de comunicación moi interesante porque ademais recibiu o premio de comunicación Xoán Vicente Viqueira, que se convocou o ano pasado por primeira vez e que este ano, agora, pois nestes días, vamos a sacar a segunda edición da convocatoria, un premio de comunicación que valora a divulgación, o papel da divulgación e da divulgación da psicoloxía na sociedade, non? Pois o premio na categoría de comunicación, que recoñece as accións de colexados e colexadas do COPGA, recoñeceu o blog Nunca es tarde para sentirse mejor, de Victoria, que é o que nos vai a presentar esta tarde. O seu blog no que leva traballando xa moitos anos, e pois hoxe imos coñecer como foi o punto de partida, con que obxectivos e un pouco a valoración deste traballo que leva feito. Vitoria Canosa, licenciada en Psicoloxía pola Universidade de Santiago de Compostela, conta cun diploma de estudos avanzados de terceiro ciclo, Criminoloxía e máster en drogas e SIDA. É psicóloga por conta allea en ONGs, tamén nun CIM, e dende hai 16 anos dedícase exclusivamente a práctica privada como psicóloga sanitaria, combinando con obradoiros ou outras actividades de formación que van dirixidas a distintos colectivos. Así que eu agora xa o deixo en mans de Victoria. Sí que vos lembro que podedes facer todas aquelas preguntas que consideredes, tedes o chat a vosa disposición e ao final da sesión, pois o que faremos é, como sempre, abrir un turno de preguntas para que poidades participar e aprender do que hoxe nos trae Victoria. Bueno, pois moitas grazas, Eliana, por esa presentación. Gracias ao Colexio de Psicoloxía por darme a oportunidade de estar aquí neste encontro de experiencias. Bueno, pois tamén darme a oportunidade de darlle un pulo máis a este blog, que é un proxecto que de sempre me entusiasmou e sigue entusiasmándome. Moitas grazas tamén a toda a xente que está agora aquí conectada, escoitándome, porque entendo que, bueno, pois é un esforzo extra ás 8 da tarde pedirlles que, bueno, pois que estén un pouquiño máis aquí bueno, pois eso, a escoitar o que teña que decir sobre este blog, non? Entón, o que si prometo ser breve e intentar non cansar moito a ninguén. Imos compartir a pantalla, verdad? Que teño unha pequena presentación, entón dou a compartir, dou aquí, e xa está. E agora, como era? Control L. L. Para poñer en... A ver, espera, que non foi. Por que non vai? Non me vai así para... Pincha dentro da imaxe, en calquera sitio, dentro do PDF, perdón. E agora dalle Control L. Vale. Control L. Ahora, vale. Sí. Bueno. Pero espera. O directo. O inicio, Digo, cousas do directo, porque as 4 sí. veces anteriores foi nos ben e agora... Claro. Bueno, pois, como decíamos, vou un pouco compartir con vos como foi isto de como empecé co tema do blog, non? Nunca es tarde para sentirse mejor. Entonces, vou seguir un poquinho este guión, non? De como xurdiu a idea, o meu obxectivo, o proxecto, bueno, pois tamén ensinareivos como en sí, físicamente, como é o blog para a xente que non o coñeza.
a pé feito de ter este encontro, pois ocurríseme tamén facer unha pequena enquisa para tamén poder compartir aquí pois, un pouco pois, algún dato máis, no? Que pudera ofrecer de que lee o blog, que tamén que aspectos resalta, no? Do mesmo. Entón, bueno, pois fixe unha pequena enquisa de prisa correndo ao saber que tiñamos este encontro e tamén un pouco pois, compartirei eses datos aquí, no? Bueno, e nada máis, e despois un pouco pois, os retos do futuro, para o futuro que me plantexo, bueno, pois terminaríamos aí, non? Entón, bueno, pois o meu punto de partida foi, pois, eso, a raíz das historias da xente coa que traballo e que levo traballado, claro, pois moitos anos, xa moitos anos de profesión, entón, bueno, veías que había moitas historias diferentes, moitas problemáticas diferentes, pero algunhas realmente tamén pois, se repetían con certa asiduidade, non? E que ás veces, pois, a pesar de que hai moita, bueno, pois moita documentación, hoxe en día nas redes pois, se fala de case de calquer tema, e se pode acudir a elas e ter moita información, bueno, pois ás veces esas historias que me contaban, pois tamén me provocaban eso, certas reflexións sobre do que me falaban e que, bueno, pois eu escribía, pero que realmente pois tampouco despois as tiña a man para poder compartir, non? Entón, non sabía moi ben que facer con todo eso. Tamén o meu afán de dar eso, respostas concretas a xente concreta coa que traballo, coa que seguía, traballaba, non? Tamén. E, bueno, e dar tamén pois, ese punto práctico, porque sí que hai algo que se repite moito, no? Na consulta, é que a xente ven moi preparada teóricamente, e sempre te din, no, eu a teoría seina, pero claro, o difícil é a práctica. Entón, pois sí que tamén botaba en falta ás veces ese punto que pudera axudar a xente a decir, oye, pois vamos a intentar empezar a practicar aquilo que o mellor tamén pois, pode ser interesante para o benestar de cada un, non? Entón, bueno, pois foron así estas premisas as que me empezaron bueno, pois a darme que pensar a ver como podía facer eu para dar unha información moi concreta, precisa, con práctica e que poidera axudar a xente coa que traballaba, non? Entonces, bueno, pois teño unha moi boa amiga que se chama Laura, que traballa en publicidade, entonces se lle ocurriu, pois fai un blog. E dixe, madre mía, e iso sonábame así un pouco, bueno, pois potente, non? E dixen, pois non sei si darei feito eu algo así, pero bueno, pois un pouco falando con ela tamén convenceume de que podía ser unha boa oportunidade para deixar aí plasmado o que eu quería e que a xente poidera recollelo ou lelo ou velo cando quixera, non? Entonces, bueno, pois a outra parte era tamén ver como por onde empezaba, porque eu a nivel técnico e de tecnoloxía máis ben pouco, non? Pero tamén tiña aí un bo amigo, Jorge, que é moi intuitivo nestas cousas da tecnoloxía, entonces foi o que me axudou a poñelo en marcha, de feito, pois tamén a darlle forma, non? E gracias a él e a Laura tamén, pois temos hoxe en día, pois podemos estar aquí falando do blog Nunca es tarde para sentirse mellor, non? Así que moitas grazas, por suposto, a eles. E, bueno, e o obxectivo pois, que me plantexo pois, é eso, ter recursos propios, crear recursos propios e que cubran a demanda das persoas coas que traballo, non? Eso, hai moitísimos recursos, o que decíamos, non? Hai, pois eso, hoxe en día podes encontrar moita información de todos os temas, prácticamente, pero, bueno, pois a veces sí que botaba en falta, o mellor, pois aquela cousa, o mellor, máis práctica, ou menos científica, menos profunda, ou menos, pois eso, espesa, por así decirlo, e dixen, pois, vou intentar eu tamén cubrir esa pequeniña parte, non? Dentro do que poida. E, bueno, pois con ese obxectivo tamén foi o que me chegou a facer este blog, que eso, nunca es tarde para sentirse mejor, como pon no subtítulo, pois son breves artigos divulgativos, non? Realmente tampouco pretendo agora, pois eso, demostrar nada, ni facer teorías novas, ni moito menos, pero sí o que cuido é que teña unha base seria, unha base documentada, e que non sexa un pouco, bueno, pois a teima que me pode dar un momento dado, sino que
Intento que sexa, pois eso, práctico e que teña unha base documental e bueno, que sexa serio, non? Entón, bueno, pois isto sería unha das pestañitas, non? Onde aparece un pouco que quero que sexa este sitio, é un punto de reflexión, ou de un punto no que a xente se plantexe o mellor, pois, eso, facer eses cambios que o mellor hasta agora se resistiu e que lle podían vir ben, non? Sempre con decisión de cada un. E agora vou vos ensinar un pouquiño o que, se buscades en Google o blog, pois isto sería o que aparecería, non? Sempre aparece, perdón, espera, que teño aquí o enlace, efectivamente. Isto sería o que aparece. E aparece sempre o último dos artigos que publico. Neste caso, pois, o de decembro, que foi sobre acoso psicolóxico, e aparece aquí. Aquí sería darlle continuar lendo, e aquí poderíamos seguir lendo. Non se está vendo, No. No, cando creo que pode ser que o compartir pantalla solo compartiches o documento e non a pantalla completa. Si deixamos de compartir e volves a facelo, vémolo. Deixo de compartir. A ver. A ver, agora deixa e volvemos a compartir pantalla compartindo a primeira opción que che aparece pantalla. Para que poidamos ir do explorador de internet ao PDF. Aí estamos, ahora sí que o vemos, sí que o vemos. Vale. Entón, isto sería xa o... No, teño que darlle ao enlace, verdad, Eliana? No, xa está ben, estámolo vendo, xa estamos no blog, sí. Vale, ok. Bueno, pois o que vos decía, sempre aparece o último artigo que publico, neste caso, pois ese de acoso psicolóxico. E, bueno, aquí están as pestañitas que supón pois todo o que é o blog, o que decíamos, este sitio, que aí, pois, un pouco que quere que sexa un punto de encontro e de reflexión para a xente, de posible cambio. Aquí 4 pinceladas sobre min, que, bueno, basicamente eso, a formación que teño e a vocación, que, por certo, aínda hoxe pensaba que teño que incorporar tamén, o mellor estaría ben incorporar o número de colexiación, que é algo que tamén nos distingue aos profesionais da psicoloxía, que hoxe en día que tamén hai moito intrusismo, e, bueno, pois creo que tamén sería un punto importante e este encontro tamén me sirve para estas cousas. Logo está unha páxina de recursos, que aquí o que pretendo é incorporar recursos propios, pero tamén de outra xente, de outros colegas, de outros autores, e que podan servir para máis información, para máis asesoramento da xente. Teño que recoñecer que esta páxina non a teño nada actualizada, as cousas como son, pero, bueno, pois tamén este encontro sírveme para, como un propósito para este ano, el intentar incorporar máis recursos, xa vos digo, propios, e de outra xente, de outros colectivos, incluso, que se poden complementar e que no momento dado ofreces a xente, evidentemente, máis perspectivas e, evidentemente, máis informaciones que poden servir moitísimo. Tamén teño unha pestañiña que tamén fixéramos no seu momento de frases e reflexións. Bueno, pois eu sempre funcionaba no Facebook, entón tamén puña así frases que se me ocurrían ou frases de outra xente, e tamén pois un pouco aquí para compartir. Relativiza, por exemplo, unha palabra que me gusta moito, e, bueno, pois intentar tamén compartir estas pequeniñas cousas. Bueno, creo que lle teño que dar. Agora teño que darlle aquí outra vez, espera. Dinte onde non era. E, bueno, pois despois a pestaña de contacto, onde, bueno, pois a xente se quere facer comentarios ou que sexa, pois ten aí onde mandar os seus comentarios ou suxerencias ou tal. Pero, bueno, lo que vos digo, a páxina principal é a do blog, onde aparece a pestaña do blog, que é onde aparecen, pois, as distintas entradas. Esta sería frases que debemos evitar con los hijos e por qué, pois sería anterior, e así, pois, la antepenúltima, e van saindo todas, E logo, bueno, pois as últimas. Logo sempre tes a opción de ver a ver cando termina, entradas anteriores, pois tamén te vas aí e hai entradas anteriores. E logo tamén interesante, que ás veces, bueno, pois podes ver a primeira e te pode interesar,
pero o mellor podes buscar aquí tamén no buscador, pois o mellor, por exemplo, algo sobre a morte, pois vamos aquí, le damos al enter e nos aparecen pois as entradas que poda ter relacionadas coa morte ou co duelo, non? Na vida sin morte, bueno, pois aquí tamén seguiríamos lendo a entrada e demais, non? Entonces, bueno, evidentemente, ás veces, pois según o que nos interese, podemos encontrar ou non, porque evidentemente, pois non, seguramente non abarco todos os temas, pero pois sería unha maneira de encontrar aquilo que realmente te pode interesar, non? Aquí tamén aparecen as categorías que podes atopar, non? Que son as que, pois, as que estou traballando, e bueno, pois un pouco buscando aquilo que nos interese a cada un. Bueno, e seguimos. Vamos a ver. Esta sería un pouco a evolución, pois o que decimos. Empecé con este blog a finais de 2017, ¿no? Hasta agora, e, bueno, pois tamén un pouco os puxen aquí para ver máis ou menos pois, o número de entradas. Pois 2017, claro, eu empecé pois, con moito ímpetu, ben vedes, en 2 meses metín 7 artigos, o que vamos, realmente o empecé con moito entusiasmo, tiña moitas reflexións aí acumuladas, supoño, entón dixe, bueno, pois isto vai a ser cada poucos días facer unha entrada, non? Pero, bueno, o 2018 tamén dinlle bastante caña, 22 entradas, o que pasa que, bueno, despois daste conta que, pois, traballando en unhas cousas e outras, pois foime difícil manter ese ritmo, lóxicamente, non? Entón, despois xa foi a cousa pois, máis amainada. 2019 foi o ano con máis visitas, por exemplo, o 2020 o ano da pandemia, pois tiven menos entradas, tamén, bueno, pois aí pois foi un pouco tamén el compaxinar con outras actividades, tamén un pouco, pois eso, a raíz do tema da pandemia, pois tamén colaborei pois co concello no que vivo, por exemplo, a facer outros pequenos vídeos tamén para colaborar coa xente, e, bueno, supoño que tamén eso fixo reducir o número de entradas. O 21 aínda tiven menos entradas, pero, bueno, o 22, que foron 12, creo que voume quedar con esta media de entradas de eso, pois, unha cada mes, creo que pode ser asumible, polo menos polo de agora, e, bueno, confío en poder manter esa liña, non? As categorías máis frecuentes sobre as que escribo, pois, moito sobre relacións e comunicacións. Entendo que tamén pois, unha das grandes dificultades que hai, por lo menos na xente coa que traballo habitualmente, a nivel sociedade, pois penso que tamén unha dificultade o feito de as relacións interpersonais. Sempre digo que no colexio mellor aí pérdense un pouco pois este tipo de cuestións que podían ser moi importantes a hora de traballar cos rapaces, non? Como comunicarnos de maneira respetuosa e axeitada. E, por exemplo, pois este post, el de 9 técnicas asertivas que te harán menos vulnerables a la manipulación, decirvos que foi o máis leído, pero con diferencia, os últimos 3 anos. Despois, bueno, facendo un pouco revisión a conta deste encontro, non? Pois incluso o ano da pandemia, que sempre escribín así cousas máis directas con respecto ao tema da pandemia, pois perdas persoais, o feito de como salvaguardar a nosa saúde en época de pandemia e demais, pero aínda así a lectura máis lida, máis popular foi esta, e xa vos digo, con moita diferencia. Así que quede como, bueno, pois é unha anécdota, non? Tamén sobre educación, conflictos na adolescencia e conflictos con respecto á violencia, tamén pois é algo que, por desgracia, pois está a orden do día, entonces tamén, pois, últimamente, bueno, pois sí que incorporei bastantes entradas referidas ao tema da adolescencia, ao tema, pois, incluso o tema do suicidio en xente nova. Tamén aproveito pois, para tratar temas que ao mellor non son fáciles de atopar ou que non son fáciles de falar, e tamén que considero que este espazo do blog pois, ten que servir para eso, para falar de cuestións que ás veces pois, non son sinxelas, pero que están aí e non se lle pode dar a espalda, non?
Eso tamén por outra parte. Educación, inteligencia emocional, todo o que ter que ver coa xestión emocional tamén algo que demanda moito a xente e que realmente tamén pois piden tamén traballar nelo na consulta, crisis por perdas ou enfermidades, bueno, e ansiedade e depresións, ¿no? Pois tamén, o que decíamos, o tema a veces da morte, do duelo, pois tamén é complicado, pois o feito de velo plasmado nun artigo e que se podan sentir pois, máis ou menos tamén identificados e ver que as cousas que están acontecendo nunha situación extraordinaria, pois que realmente pois, están nos libros, non é dicir que nos pasa solo a nos únicamente, non? Hai que normalizar tamén moito pois, estas cuestións, que nos costa falar delas, pero, bueno, pois é parte da vida tamén, non? Entón, pois intentas tamén abordar este tipo de temas. E o que vos decía, pois a raíz de saber que íbamos a estar aquí, fixe unha pequeniña enquisa, entonces, bueno, pois temos así algúns datos, non? Preguntei pola idade da xente que leía o blog. A todo isto conseguín 71 respostas, o cual moi agradecida a xente que respondeu, fixen así un pouco unha difusión pois, a través dos contactos de WhatsApp e tamén pola rede, por Facebook. Entonces, pois moitas grazas a todas as 71 persoas, que me parece un número bastante xeitoso, verdad? Para facelo así, pois eso, en pouco tempo. E, vemos que a maioría dos que responderon, pois, de unha idade madura, entre 30 e 60 anos, un pouco máis de mulleres que de homes, pero, a verdad que bastante equiparado. Como coñeceron o blog? Pois, evidentemente, a autora é a máxima interesada, entonces é a que realmente sempre toma iniciativa ofrecendo ese recurso pensando en que poda axudar e que poda ser útil a xente. Tamén preguntei, pois cantos artigos leeran, pois realmente ao final un 70% pois leeron 15 ou máis, non? Entón, pois a verdad que bastante ben. Tamén preguntei sobre os temas que interesaban, puxen eu as posibles respostas, respondendo tamén según as categorías das que máis escribía, pois puxen tamén para saber que categorías interesan máis e, evidentemente, pois aí está todo relacionado co tema emocional, xestión emocional, relacións interpersoais e comunicación, autoestima e todo o que ten que ver con inseguridades, aquí cada un podía poñer todas as que quixera, e, pois se ve que son as de maior interés xeral, non? Tamén preguntaba sobre que aspectos especialmente positivos que consideraran, e, pois algo que se repetiu, aquí tamén a resposta podía ser libre, non? Entón, tiven que facer un pouco compendio de todas esas respostas, e sí que había algo que se repetía moito, que era, pois, a claridade na linguaxe, a fácil comprensión, sinxelo, breve, de ir ao grano, comprensible, fácil de digerir, por así decirlo. Entón, pois é algo que se valora bastante, non? Tamén que a información é útil e práctica, a parte práctica tamén me parecía importante porque era unha tamén dos meus obxectivos, que dar ese punto práctico á información, o feito de que tamén se ofrecen exemplos cercanos, que a xente se xinte identificada, tamén se valora, a actitude optimista, e vitalista, pois a verdade é que sí, considero-me optimista cos pés no chan, tamén é verdade, pero, pois sí que, evidentemente, sempre buscando opcións e alternativas, incluso cando as situacións son complicadas. E, tamén se valora o tipo de temas que se tratan, foi un pouco o que respondíchedes. E aspectos tamén, preguntei por aspectos que debían mellorar, evidentemente, pois moita xente non sabía, porque tamén habían leído pouco, entón tampouco se atreveron a decir nada al respecto. Outra xente dixo que ningún, grazas pola confianza, pero, entendo que algo sempre bastante habrá que mellorar, pero, pois sodes así de benévolos nese caso, e sí que, pois, da xente que dixo algunha cousa, pois me pareceu moi interesante o feito de plantexar, pois,
que o mellor interesaba poder interactuar eu máis cos lectores, o cual me parece pois, algo a ter moi en conta, darlle máis divulgación tamén ao recurso, bueno, pois tamén me parece interesante, aumentar o número de publicacións, pois claro que estaría o mellor ben, que pasa que, bueno, pois aí, claro, son as limitacións do tempo, non? Moitas veces. Tamén había alguén que plantexaba reducir o tamaño dos artigos, e, bueno, pois, si é certo que considero que os artigos non son moi longos en xeral, van entre 600 e 800 palabras, hai algún que, pois eso, que é especialmente máis pequeno, outro un pouco máis amplio, pero, bueno, xogan, a maioría están entre 600 e 800, non? Bueno, pois é verdad que ás veces o mellor podería sintetizar un pouco máis, pero a verdad que non prometo que poda dar as mensaxes que quero, o mellor con menos palabras, a verdad, pero bueno, dareille unha volta tamén. Outra pregunta que facía, non? Pois tamén que botaban en falta, de que temas lles gustaría que se falara, e mellor que non viron. E, bueno, había unha parte que tampouco, pois, porque o mellor leron pouco ou apenas leron, pois non dixeron nada. E logo, sí, pois, hubo cousas tamén que recollo que me parecen importantes, temas importantes que o mellor, pois, efectivamente non toquei, por exemplo, o referido ás persoas maiores, pois a xente se preocupa, pois, eso, por a saudade das persoas maiores, como comunicarse con ellas, como facelo máis fácil, non? Pois me parece, a verdad, que moi interesante. Todo tamén interesaba o tema do entorno laboral, a nivel de relacións, como mellorar pois, as actitudes no entorno laboral, como afrontar esas actitudes negativas, no? Que ás veces se dan nas relacións, nese ámbito no que estamos tanto tempo do noso día a día, evidentemente. Entón tamén iso pois, o recollo. O que ten que ver con relacións afectivas, de parella, tamén sempre é algo que interesa moito. Todo o que ten que ver outra vez pois, coa autoestima, as inseguridades, non? O autocoñecemento, que tamén é algo que moitas veces pois non se trata, non? O feito de esa introspección, ese mirarse hacia dentro, que ás veces non, que sigue costándonos un montón. Bueno, pois tamén tratar ese tema o mellor de forma máis concreta, eso tamén moi ben, e a xestión emocional que sigue, pois eso, sigue costándonos, sobre todo esas emocións incómodas, e como afrontar a tristura, a tristeza, como afrontar a ira, o enfado, eso sigue sendo tamén unha teima constante, non? E, bueno, se plasman aí, por suposto, considero todas esas opcións, non? Para os próximos. E, por último, preguntei tamén que utilidades lle veían ao blog, ou se realmente lle resultaba útil, e puxen eu esas 4 primeiras opcións, no? Que daba. E tamén podían elexir as 4 ou as que quixeran. E, bueno, pois realmente a maioría da xente pois sí que marcou máis de unha e máis de dúas, e bueno, a verdad que o dou por bo dentro das opcións que tiña, no? Que se informan de cuestións que non sabía, que dá alternativas para practicar, que me axuda a entenderme mellor, que tamén, bueno, pois eu creo que son obxectivos importantes, e que me motiva a saber máis sobre as cousas, non? Pois a verdad que as respostas, eso, como foron, eso, de múltiples, e creo que tamén pois, son positivas en xeral, non? Logo, hubo alguén que puxo a maiores, que lle dá máis seguridade, que me parece unha resposta fantástica, e a pena foi que non din eu esa opción, porque sí que podía ser interesante, podía ser tamén gratificante si moita xente valora que lle dan máis seguridade, non? Porque tamén pois, é un dos obxectivos, non? Ese bienestar que dá cando un ten máis seguridade persoal. E estes foron os datos desa pequena enquisa que fixen así en pouquiño tempo, non? Entón, pois xa para ir rematando, puntos clave ou puntos que penso que se poden salientar neste recurso que é o blog, non? Pois eso, que son recursos propios dentro do que toda a variabilidade que hai, que é moita, pero, bueno, pois intentar poñer un pouquiño, pois ese grao de area
que, insisto, non é dicir que eu vai a descubrir nada novo, pero quizás, bueno, pues tamén basado pues, en todos eses anos de experiencia, toda esa información que me ofrece pues, tanta xente coa que traballas, queras ou non, bueno, pues te dá pues, eso, ter esa perspectiva un poquinho diferente, porque está basado eso, na experiencia profesional de unha, ¿no? E de todas esas historias que vas coñecendo. Entón, bueno, pois é eso, é esa parte orixinal, porque o que sí tamén é certo que, aínda que evidentemente documentaste e buscas tamén referencias, e ás veces pois, faz referencias a autores ou incluso pos frases ou sí, citas, ¿no? Que son referidas eso, a xente que a dixo antes e que tamén fago referencia a elas, pero sí, o que sí podo decir que son, bueno, pues, artigos orixinais e que, bueno, pues, que saen de, xa vos digo, eso da experiencia propia e da formación ou de, bueno, pues, desas historias que vas coñecendo ti, ¿no? No día a día. Tamén me parece eso importante, como tamén dixeron, ¿no? Pues, o tema da información comprensible, sinxela, que é accesible, ¿no? a todo o mundo e que intenta ser breve, ¿no? Dentro do que é todo o complexo dos temas que se tratan, pero, bueno, pues intentando dar ese punto breve e conciso que sabemos que é máis fácil que a xente pues, se pare a ler ou a valorar ese recurso, ¿no? Tamén o feito de dar exemplos cercanos, como vos decía, que tamén creo que é un punto importante a facer as lecturas pues, eso, máis axeitadas e máis fáciles e máis atractivas ás persoas, que tamén dá propostas de traballo práctico, ¿no? O que decíamos, pois, a xente se queixa de que sí, a teoría está moi ben, pero a práctica, e eu, bueno, pues, se queres practicar, ti tranquilo, que eu che dou a práctica. Douche a teoría, por exemplo, aquí puxen un artigo do esqueso, unhas pinceladas sobre o que é as emocións, como condicionan as túas decisións, poño un exempliño tamén, que podemos sentirnos máis ou menos identificados moita xente, e ao final, pois, proposta de traballo. Entonces, aí é onde, bueno, pois esa tareiña que intentas tamén animar a xente a que, bueno, pois a empezar eso, por pequenas cousiñas, pero é a forma de empezar a avanzar e de ver que o que é difícil, pois, cada vez é un pouquiño menos, ¿no? Pero evidentemente o esforzo hai que facelo, ¿no? Entonces, intento tamén pois, facelo un pouquiño, eso, sempre máis sinxelo. E tamén, pois, o que falábamos tamén antes, ¿no? Creo que tamén é importante aproveitar o blog para facer eso, chegar a xente temas que son difíciles e que non sempre, bueno, pues son difíciles de falar, ¿no? Pode ser o tema do suicidio, pode ser pues eso, o tema da violencia sexual, e que moitas veces, bueno, pues, lóxicamente, bueno, difícil falar delo, e, pues, a miña intención tamén é eso, hasta certo punto, que a xente se dé conta de que o que lle pasa nun momento dado non só lle pasa a ela, sino que lle pasa a moita xente, e que a veces pues, hai que, claro, abordalo e afrontalo para poder, bueno, pues eso, ter a mellor actitude e superar o que nos toque superar, lóxicamente, ¿no? E que non ten que facelo só, nin soa. Entón, bueno, pues ese serían un poquinho os puntos que me parecen tamén, bueno, salientables neste recurso. E, bueno, eso, cara ao futuro, pois a miña intención é pois, seguir co blog, seguir dando resposta pois, esas novas demandas que pois, a través da enquisa pois, xa fun tomando nota e das que podan ir aparecendo, manter un ritmo de publicacións pois eso, xeitoso, pois unha ao mes, a máis non me atrevo, pero bueno, tamén se dependerá un pouco pois eso, das temporadas e das cousas que vayan acontecendo no día a día, e tamén intentar mellorar o rendimento do blog no sentido desas páxinas que están un pouquiño pois, abandonadas pola miña parte, sobre todo con respecto a eso, a recursos, poder ofrecer máis recursos que nun momento dado, bueno, pues poden complementar, ¿no? ao blog e que podan servirlle, por suposto, pues, ás persoas coas que traballo, ¿no? E que podan verse facilmente e accederse facilmente tamén. E, bueno, simplemente era isto un pouquiño que quería compartir con vos e, por suposto, eso, agradecer moitísimo, sobre todo, as persoas coas que traballo cada día
porque é a confianza que me dan tamén para traballar e bueno, pois eso, para intentar sentirnos un pouco mellor. Desde logo son a miña fonte de inspiración máxima, gracias a elas pois ten este blog pois sentido e está aí. E espero que, bueno, pues que me sigan dando esa confianza e que podamos seguir traballando xuntas e bueno, pues seguir aprendendo, ¿no? Desde logo aprendo constantemente e estou moi agradecida. Evidentemente tamén a colegas, compañeiros e compañeiras do colexio de psicoloxía que, bueno, pues eso, pues que tamén traballas e falas as túas inquedanzas, buscas información e aspectos a traballar diferentes tamén, que dan perspectivas diferentes e que evidentemente son unha fonte de información básica para, bueno, pues eso, para seguir reciclándonos e seguir mellorando, ¿no? E ao Colexio de Psicoloxía, por suposto, bueno, pues por darme este espazo e poder falar un pouquiño deste traballo que, sinceramente, pues me sigue entusiasmando e bueno, e tamén por ese respaldazo o respaldarazo que me deron bueno, pues, co feito de darme o premio de comunicación, porque, bueno, pues entendo que tamén é bueno, pues es un recoñecemento a un traballo que, a fin de contas, bueno, pues a intención é iso, dentro do que é o traballo profesional, pues intentar achegalo a xente e que entre todos pues podamos intentar sentirnos eso un pouco mellor, ¿no? Que deso se trata. E nada máis, moitas grazas outra vez a xente que está aí escoitando e gracias a ti, Eliana, tamén por estar aí. Nada, un placer. Bueno, eso, como vos dicía, quen queira agora plantear calquera pregunta ou ben por escrito ou ben levantando a man e abrimos micro, tamén é a vosa oportunidade. É moi interesante pois, bueno, ter esta visión así de conxunto de toda esta, non só do blog, senón de toda a actividade, non, que hai detrás e como está sustentado. E é moi interesante porque é un momento no que nunca se falou tanto de saúde mental, pero non sempre se falou ben. Era o que ti decías que era como esa abordaxe seria, que é de información dunha fonte fiable, dunha fonte experta, pois ofrece unha garantía e unha confianza a unha persoa que se achega ao teu blog que pode encontrar moitísimo contido en páxinas moi sospeitosas, algunhas ou que non coñecemos así quen está detrás para asegurar esa información e en cambio aí temos a unha psicóloga que dá un sustento, unha garantía nesa información, non? O que ti comentabas de como esa ferramenta de confianza fronte ao intrusismo profesional, pois é moi interesante, non? Por poñer a profesión con esta vocación de servizo público. Temos unha pregunta de Laura Lorenzo que che dá os parabéns polo teu traballo e di, sin querer entrar en temas confidenciais, os temas que máis se consultan no teu blog coinciden cos casos que máis se consultan na túa clínica de forma presencial. Sí, en xeral, por exemplo, pues eso, temas como todo o que ten que ver coa comunicación, coas habilidades de relación, creo que é un tema que está en moitísimas consultas realmente, ¿no? Por a fin de contas, bueno, tamén para min é un dos temas estrela, porque realmente, bueno, somos seres sociais e a comunicación é todo, ¿no? Entón, moitísimas dificultades que se van ao mellor cronificando ao longo do tempo, ao longo da vida das persoas, teñen a súa base ao mellor, pois, nunhas malas relacións, nun non saber realmente como conseguir unhas relacións interpersoais basadas na igualdade e no respeto mutuo, que parece que é algo que diste, pois cae de caixón, pero realmente pois non falta aí unha base importante, porque de aí, de feito, pois hai tanta violencia, hai tantas relacións pois abusivas a todos os niveis, a niveis de parella, a niveis de relacións no traballo, a niveis de relacións familiares, e que moitas veces, bueno, pois a base ves que, entre outras cousas, evidentemente, pero moi importante o tema de decir que non nos ensinaron moitas veces a relacionarnos entre nós, ni con nos mesmos tampouco, non?
Pregunta tamén María Consuelo Muñoz, cal é o tema ou dos temas dos que máis che costou abordar polas causas que sexan? Pues caramba, ahora sí, de repente tenía que pensarlo, pero bueno, ocúrreseme, por exemplo, o tema da violencia sexual, por exemplo, do abuso sexual, ¿no? Pois é un tema que realmente me imponme no sentido de que, bueno, pues son situacións pues moi delicadas, moi complicadas, e que requiren, bueno, pues eso, tamén intentar abordarlas de unha maneira axeitada, pero que, por unha parte, claro, pues costa, pero por outra parte entendes que hai que facelo, porque, bueno, pues hoxe en día tamén se vai traballando, ou se vaise falando máis, ¿no? de canta xente pues, que sufriu ou sufre pues, abusos nese sentido, pero que tamén durante moitísimo tempo pues, hubo un silencio sepulcral. Entón, creo que é un tema que hai que abordar, que hai que seguir abordando, hai que seguir traballando, que supoño que tarde ou temprano terei que, bueno, pues eso, que me gustará seguir profundizando nel, pero eso, coa idea de que claro, que as cousas hai que afrontalas, hai que falar delas para poder superalas, non? E facerlles frente. Senón, ata agora moitas veces, pois, o tema tamén das mortes por suicidio, non? Son cousas que se tapan, aínda hai moitos temas de tabús, e esos, pois, quizás son os que ao mellor, pois, ti como profesional tamén te costan, emocionalmente tamén poden, ás veces, non? Son fortes tamén para ti, pero que entendes que, bueno, pues hai que traballalo, hai que documentarse, evidentemente, formarse especificamente, o mellor, neses temas, pero, bueno, pues hai que axudar a xente a superalo, lóxicamente, non? Tamén entendo que hai unha responsabilidade a hora da escrita, porque estás manexando unha sustancia moi sensible, como pode ser pois a morte por suicidio, que o mellor quen está buscando esa información pois pode ser porque haxa detrás unha ideación ou porque sexa incluso na súa familia, na súa contorna, que haxa un risco. Entón entendo que esa responsabilidade tamén ten que pesar a hora de escribir sobre temas ou violencia sexual ou abusos, temas así que son particularmente dolorosos. Sí, pero bueno, aí creo que, por exemplo, ves, o que penso que me axuda moito, evidentemente, é pois todas esas historias que coñeces de primeira man e que ao final, claro, son, bueno, pois é o que te dá experiencia tamén, non? Que non é dicir que, bueno, pois que fales dende a nada ou dende un tratado pois super experto de alguén, non? Sino que en base a historias reais e de como se sinten esas persoas e do que ou de que lles pasa e como sufren, como viven. Entonces, creo que aí me axuda tamén un pouco a ese punto sensible que hai que ter en conta, por suposto. ¿No? Pero sí, a verdade que é unha responsabilidade grande. Din María Consuelo Muñoz, a mí pareceme moi importante o tema do suicidio polo que dis, visibilizalo e traballalo. Son temas tabús, tanto do suicidio como podería ser da violencia sexual, ou así que é moi difícil abordalo e está claro que hai unha demanda deste tipo de información e sobre todo eso, de fontes expertas. Chus Taboada, eu teño que darlle as gracias á autora deste blog, no que me encontro identificada con varios dos seus artigos. Así que entendo que tamén o que dicía nesa enquisa que ti planteabas, pois justamente esa claridade na linguaxe, esos exemplos cercanos, ese que te axuda a mellorar, pois é un pouco esa reflexión que tamén fai agora aquí pois é mon nome. Sí, exactamente, sí, Chus Taboada, sí, que atopou esa axuda e esa identificación nos teus artigos. Moitas grazas. É un pouco a idea, ¿no? A intención é esa e, bueno, pois alégrome que o comparta tamén, é sempre un gratificante, ¿no? Seguiremos traballando, claro que sí. Sí. Pois non quedan aquí máis preguntas. Eu sí que, bueno, felicitarte pola presentación e por achegarnos este exemplo que é positivo e que
que hai traballo detrás, obviamente, pero que o mellor pois, pode ser un exemplo que entre máis compañeros e compañeras da profesión se animen, porque entendo que tamén ten certa utilidade durante a túa intervención, non? Con pacientes que atopan aí, amplían o traballo que ti estás facendo tamén na propia consulta. Así que é un investimento, vexámolo así. Eu sempre digo que a comunicación é un investimento, sí. Sí. E anímote a que inclúas, por suposto, o número de colexiada, que eso é un aval e unha garantía ante a sociedade. Pois sí, repasando realmente dime conta e dixen, hombre, pois que menos, ¿no? Que a fin de contas creo que é algo tamén importante que a xente ás veces non sabe, costalle pedir as referencias ou ese requisito, por así decirlo, ¿no? Da reparo, pero sí é certo que hoxe en día pois creo que tamén hai que asegurarse ben de a quen recurrimos, aparte que despois nos poda gustar máis ou menos, que evidentemente non sempre chegas a todo o mundo, ¿no? Pero por lo menos saber que hai un respaldo, unha profesionalidade, creo que é importante a ter en conta, claro que sí. Unha garantía, sí. Pois despedímonos aquí. E invito vos a que visitedes o blog, Nunca es tarde para sentirse mejor, e que nos vemos xa en breve, porque co conto do Nadal tivemos que retrasar unha semana, así que nada, para a segunda semana de febreiro aquí estaremos, o primeiro xoves, co seguinte webinar de Falamos. Moitísimas gracias a Victoria, moitísimas gracias ás persoas que nos acompañastes e moi boa noite. Eso, pois grazas e boa noite, grazas a todos. Chao, chao. Chao.